Máis de 150 rapaces e rapazas dos centros educativos de Boiro participarán nas actividades propostas pola Asociación O Camiño a Orixe neste mes de maio. O presidente da Asociación Cultural O Camiño a Orixe, Manuel Antonio Villar, presentou no día de hoxe unha charla e unhas andainas que levarán aos centros educativos do concello. Son unha actividade destinada a rapaces de primaria que desenrolaremos o próximo luns, día 6 de maio. É unha actividade doble. Por un lado, presentamos este camiño a orixe cunha charla e despois, a continuación, xa a partir do 7 de maio, pois, cos distintos colexios que participarán nesta actividade, faremos unha ruta seguindo o camiño de Santiago a orixe por este concello. A charla levarase a cabo na Casa da Cultura de Boiro ás 10:30 da mañá o luns 6 e as rutas realizaránse en diferentes días, sendo cada día un centro que acudirá a facer a ruta, todas coa finalidade de dar a coñecer o camiño e a historia da peregrinación. Nas charlas o que intentaremos presentar será a historia das peregrinacións por un lado, o Camiño de Santiago polo outro, para rematar presentando o Camiño de Santiago a orixe. Presentamos esta historia das peregrinacións un pouco para ir do xeral ao concreto, que os rapaces coñezan o porqué das peregrinacións, coñezan o porqué da peregrinación a Santiago e coñezan o porqué do Camiño a orixe. Cada centro educativo fará un día diferente, pois para coñecer tamén ese tramiño do Camiño a orixe que pasa polo noso concello. Dende o equipo de goberno quixeron ademais amosar o seu contento con actividades como esta na que se fomentan distintas disciplinas. Estamos, a verdad, que moi contentos e ilusionados de poder achegarlle aos centros de ensino esta proposta que nos traen dende a Asociación Camiño a orixe e, como sempre, sabemos que dende os centros educativos hai unha recepción estupenda en calquera proposta que lle levamos e, en este caso, a parte da turística, de historia, de patrimonio que podan coñecer, incluso en tema de salud, que con estas charlas, tamén con estas andainas, estamos fomentando tamén un pouco que camiñen e que coñezan o noso territorio.